Nos encontramos en la parroquia de Santa Valla de Matalobos. Santa Eulalia de Mérida es la patrona, que en gallego es Santa Valla. Esta parroquia se recoge ya en los listados de las parroquias medievales de la Edad Media y seguramente estuvo vinculada a una fundación monacal. Tengo aquí a mi lado las 4 cruces de consagración que en su origen pues estaban distribuidas por el templo, solo que las reformas de la era moderna pues han condicionado precisamente el desarrollo del mismo templo. Está dedicado a Santa Eulalia de Mérida, que es una joven mártir de comienzos del siglo IV, fue perseguida en la persecución de Diocleciano y que dio su vida en la ciudad de Mérida, a la cual pertenecía, pues en el año 404. De ella sabemos muy pocas cosas, pero el poeta Prudencio nos habla de su martirio y hay numerosos himnos de la antigüedad del siglo IV que hacen que su culto se extendiera no solo por Occidente, de donde era natural, sino también por Oriente. Hoy en día la celebran también las iglesias ortodoxas, aparte de las iglesias católicas. Sus restos mortales se hallan en la Catedral de Oviedo y es copatrona de la ciudad, y también está presente en numerosas parroquias que la veneran como patrona. En esta parroquia de Santa Valla de Matalobos pues se celebra su fiesta normalmente el 10 de diciembre, que en virtud de los calendarios laborales en los últimos años casi siempre se pasaba al fin de semana siguiente, a la celebración del fin de semana siguiente. Desde hace unos años, y por ofrenda de un matrimonio que le tocaba ser cofrades y que se dedicaban al trabajo de la madera, elaboraron un ramo que consiste pues en una pequeña peana con una foto de la imagen de la patrona. Normalmente este ramo se engalana con dulces, con bombones, con caramelos, y los cofrades que han sostenido la cofradía a lo largo del año, Cofradía La Patrona, que se dedica sobre todo al cuidado del templo y a la ayuda en las celebraciones litúrgicas, pues le pasan ese ramo a los cofrades siguientes. Estos lo llevan para su casa y mantienen así viva un poco esa reciente tradición, que en otros sitios es muy antigua, pero que aquí era desconocida. Hoy en día esta es una fiesta que ha cogido un cierto auge popular en la parroquia. Desde hace unos años viene celebrándose una fiesta gastronómica que ensalza culinariamente los callos, que cada vez año a año pues tiene más éxito. Vinculado pues además en este tiempo de finales de otoño, pues es una fiesta que incluso planteada de una manera en cierto modo ajena al estilo tradicional, pues es una comida junto con una fiesta, pues se parece casi más un poco a las romerías antiguas en versión moderna que a una fiesta tradicional de orquesta nocturna. Por eso pues la devoción a Santa Valla pues ha ido también ganando fieles, y son muchos los que el día de la patrona pues se reúnen en el templo parroquial para celebrar esta fiesta. Atopámonos na 7ª edición da Festa dos Callos e aquí estamos con varias das colaboradoras que participan desde a primeira edición da Festa dos Callos. Así que María José nos vai a decir as cantidades que se fixeron para esta Festa dos Callos. 220 kilos de pata, 50 de vientre, 150 de garbanzos, chorizos. De chorizos cantos kilos foron? 20 kilos de chorizo. E bicas? E bicas, 20 kilos, ou 20 bicas tamén. Acaba de chegar o pan, que chegaron casi 100 moletes de pan. Beatriz, a ver, contanos a túa experiencia na Festa dos Callos, que levas desde o principio de todo. Cada día engancha máis, ano tras ano, e vamos a darlle de... O caso é que todos os anos dicimos, no, po ano outra vez. Sempre igual. Susi, da túa casa canta xente ven este ano? Este ano veñen 6 personas, e para colaborar veñen 5. Ves? O sea, casi tantos colaboran como veñen a comer. Suso, con canta xente contamos este ano? Pois mira, os meus están traballando todos, porque os meus uns
porque teñen o ferro da casa. Traballan os fillos, traballa a muller, traballa a moza, bueno, traballamos todo. Traballa todo. Pero xente que ven a comer. Xente, pois, están enfermos todos e mandello para a casa. Mandello os callos para a casa, pero bueno, é igual. De cantos comensales bueno, total os aquí? Andaremos sobre 525 comensales, máis 80 racións que se mandaron para a casa, máis, non sei, habrá como 25 ou 30 nenos, e malos nenos que non se lle cobrou, menores de 5 anos que non se lle cobrou. Sí, claro. Despois, vamos a intentar que todo se pase ben, que todo o mundo salga contento e nada máis. Bueno. Esperamos po ano que ven a todos outra vez. Ademais, contamos con xente que ven en vehículos clásicos, que veñen en Vespas, temos unha peña motera que ven desde Coruña con 50 personas desde Coruña en moto, máis aproximadamente cerca de 40 motos. Que máis vos podo contar? Bueno, se queredes pasamos á cociña e vedes como preparan as mulleres os callos. Mas como cortan o pan. E animádevos a vir po próximo ano, que sabedes que a comisión está animada para seguir e cada vez renovamos o equipo e metemos máis xente. Vamos á cociña logo. Bueno, pois os callos fanse, a primeira hai que limpar o vientre ben limpiño, escaldalo, rascalo e despois volvelo a escocer e despois ponse os garbanzos, a pata no lume a cocer o vientre en frío, eu poño todo así en frío e despois voulle botando chorizo, panceta que levou unha pouquiña picada aquí tamén e o refrito con allo, cebola, pimiento, un pouquiño de azafrán e unha pastilla ou dúas de bequera e despois a ferver e a cocer e ela e xa non levan máis nada, dan moito traballo porque hai que ir mirando que non se torren, que non se desfajan e iso, empezamos ás 5:30 e acabo de facer agora as últimas potas porque non collían todas no lume porque deben de ser 3 6, 8 e máis esa grande que hai fora está chea de callos tamén, non vistes aí entrando que está tapada con papel, pois esa tamén está casi chea de callos e sen máis nada, é ora servilos e que os coman e que lle gusten e que lle presten tamén. Vamos a ver, estamos orgullosos de tener aquí entre nosotros una peña de moteros de La Coruña. Le vamos a preguntar cómo le gustó la fiesta. ¿Cómo está la fiesta de los callos aquí en Matalobos? Bueno, hombre, la prueba es que este es el tercer año que venimos. Estamos súper contentos y cada vez somos más viniendo. Entonces, si para el próximo año se vuelve a hacer, ustedes vuelven a repetir, ¿no? Efectivamente, vendremos este año, superamos el número de personas del año pasado y el año que viene seremos más seguramente también. Encantado. Igualmente, un placer y todo muy rico. Gracias, rico y bueno. Gracias. Venga. Bueno, sabemos que es el segundo año que estás aquí con nosotros. Correcto. ¿Cómo encontráis esto? Desde el año pasado este año. Pues mejoró muchísimo. Sí, la comida muy buena, pues todo muy bien. Nosotros venimos desde Coruña, este año hemos venido 50 personas en moto y muy bien, muy contentos, todo muy bien. ¿Cuántos socios tenéis vosotros allí en la Asociación de Motores de La Coruña? Somos en total 126. Y si un día se os ofreciera venir aquí a hacer una fiesta
os atreveríais? Venimos. Sí que venimos, con todo el gusto, sí, claro. Entonces puede ser una opción a que vengáis a conocer Matalobos, conocer la Estrada. Claro porque que sí. Yo pienso que muchos de vosotros no conocéis la Estrada, ¿no? Sí, bueno, algunos tenemos familia, yo inclusive tengo familia aquí en Ofoxo, tengo unos tíos y muy bien, nos gusta mucho la zona y siempre hacemos excursiones aquí a la zona y todo. Vale. Bueno, pues encantado, que tengan un buen viaje. Gracias, y hasta la próxima. Gracias por todo, Venga. Cantos anos levado vindo á festa dos Callos? 2, este é o segundo, sin novedad. Sin novedad. Vos gusta pola festa? Ah, sí, sí. Entonces, si isto se volve a tal, volveredes a vir, non? Sí. Mientras que haxa festa dos Callos, nos viremos. Con vespas, con coches antigos. Cantas vespas tedes neste momento aí? Saímos moitas, pero chegamos poucas. E logo rompestes no camiño. Ou foi o alcohol? As dúas cousas. A maquinaria non responde e o corpo tampouco. Vale, encantado. Non estamos preparados, rapaz. E a festa, como atopastes a nivel de concello, que vos parece de seguir facendo unha festa destas na nosa parroquia? A festa con un ano máis é un total éxito. Creo que hai máis xente que o ano pasado. Animarvos a seguir todos os anos facendo este tipo de festas para xuntar a toda a parroquia, non solamente do concello, sino de concellos limítrofes como hai. Esperamos, estamos moi contentos de vos, na axuda que nos estades dando pois con material, porque senón pois había cosas que non as teñamos. Espero que para o próximo ano sigamos nas mesmas condicións. Estamos en disposición para facervos toda a axuda que vos faga falta. Moi ben. Bueno, vamos a ver, Valentín, ti que eres moi cerca de aquí, que che parece a festa dos Callos? Pues parece unha idea formidable o xuntarnos todos un día alrededor dun plato tan característico desta época como son os callos, non? Cando chega o inverno en todas as casas galegas se prepara un bo plato de callos e entonces é como se nos dera enerxía para seguir nos días de tanta friaxe como ten a nosa terra. Pero a nosa terra non é máis fea ni máis bonita polo feito de ser fría, é o sitio onde vivimos, e por iso nos ten tanto mérito. Pasa que temos que comer, alimentarnos, abrigarnos e ter hábitos de vida saludables acordes ás condicións climáticas que temos. As condicións climáticas que temos son estas. É unha forma de sobrelevalas, pois é celebrarlo con callos, con bica, con viño mencía e con todas as cosas ricas que nos poñedes aquí en Matalobos para comer. Entón, ti que che parece que é unha opción moi boa seguir con isto adiante? Sí, claro, aparte eu estou contentísimo de que cada ano sexamos máis xente, que haxa máis alegría e que isto estea un ambiente máis distendido, porque non é só o feito de comer os callos, é que estas cousas tamén unen moitísimo as parroquias, aos povos enteiros, ás familias. Eso é outra parte moi importante disto, non? Temos que saber que non todo nesta vida é traballar, ter noticias de crise, cousas con que nos bombardean os medios de comunicación moitas veces, e ao final o que temos que saber é disfrutar as cousas pequenas moitas veces, non? E as cousas pequenas están moito máis ao alcance das nosas mans que outras bastante máis grandes. E é por iso polo que é tan importante saber apreciar estas cousas, estes pequenos momentos, estas xuntanzas que nos dan moita amistad, moita unión. E en definitiva, moitas cousas que son as que nos fan a vida agradable e non o que nos intentan vender moitas veces a precios moi caros ou en grandes centros comerciais, non? Moitas veces temos a felicidade moito máis cerca do que nos parece, é unha boa mostra, é este bo ambiente que está vivindo hoxe aquí na Festa dos Callos en Matalobos. Bueno, pues mire, eu encantado de estar contigo, espero que repitades moitas veces. Todas as veces que faga falta, todas as veces que queira estamos aquí. Moi ben, venga. Entonces ti parece que a festa que sí, que se pode seguir arriba e que é un tema lúdico para xuntar o povo da Estrada, a parroquia. Sí, evidentemente, como estás dicindo e dixeron antes outros compañeiros, é unha festa que ten moito sentido social nesta parroquia, xa leva de 7 anos, me parece, facendo. Exactamente, moito esforzo para todos, e creo que en calquer parroquia se pode facer xuntanzas deste tipo, ao mellor comida, merendas, picar, facer un plato así típico de cada parroquia e xuntar os veciños, e o precio que poñemos cada un pois é un precio módico, eu creo que sí, que entre todos podemos facer cousas interesantes neste aspecto. Entonces a ti pareceríache bonito que as parroquias se xuntaran e cada parroquia fixera un plato único para presentar como a comida de un lugar, dunha parroquia, dun sitio?
Eu creo que sería algo bonito en que cada unha facela. Hombre, hai que ver cada parroquia, o mellor incluso entre dúas parroquias que teñan unha cercanía pois de costumes ou xuntarse para facer algo anual, igual que fan outras festas, ao mellor aproveitar esas festas para facer unha actividade máis así gastronómica. Podería ser, non sei. É unha posibilidade. Entonces ti recibe o guante, se houbera xente que intentara recibe o guante para se alguén pode botar unha man. Eu creo que sí, eu creo que desde o Concello sempre estamos botando unha man as asociacións e as cousas que poñen en marcha os veciños. E xa que aproveitas a conjuntura, pois digo que sí, veña, comprométome. Veña, vos aproveita todos. Vamos a ver, señora Aurora, dígame. Usted foi a primeira que fixo os callos nesta parroquia a nivel de festa. Sí, sí. Que lle parece a festa neste momento e como empezamos? Moi ben, moi ben. Empezamos de pouco. Que empezamos con 75 personas. Con 75. Unha carpa rota. Bueno, porque rompeu o aire. Rompeu o aire. Que che parece entonces? Progresamos en 7 anos. Moito. Isto vai moi ben, Bueno, pues veña. Dios nos dé salud para poderla facer moitos anos. Vale, está moi ben. Bueno, son Manuel Ferro, son presidente da Asociación Humanitaria Destino Desierto, que vamos todos os anos a levar un cargamento de material escolar, roupa, medicinas, zapatos, xoguetes aos nenos ao mundo infantil de ali de Marruecos. Temos unha página web que se chama www.destinoaldesierto.com. Aí podedes ver todo o que a nosa organización, os viaxes que facemos. Levamos 7 anos indo alá e, bueno, contamos a colaboración de moita xente que hai aquí que non sabía que colaboraban e resulta que están colaborando e, bueno, esta xuntanza nos vale para conocernos e vernos e estar todos xuntos e agradecernos de paso. Entonces, si alguén aquí quere colaborar a nivel da xente que hai aquí dentro, podes poñer en contacto con usted nesa página web. Na página web, sí. Serían moi agradecidos ademais, non? Home, claro, o sea, nós somos moi agradecidos, pero que máis agradece son os nenos de alá. Os nenos de alá que non teñen nada, o sea, figúrate un día como hoxe, peor todavía de frío, e andan desnudos e descalzos e todo o que lle levemos é pouco. A comida básica desa xente, desos nenos, sí. Que comida é a base deles? Cando poden, claro. Cando poden. A ver, ali o que usan moito é o cuscús, que é como unha pasta, sí. Pois arroz e cordeiro, que é o que teñen, cordeiro, non teñen outra cousa. Son musulmáns, non poden comer carne de cerdo, e vacas ali poucas hai, entonces o que lles queda é iso, cordeiro e arroz e cuscús, pasta. Bueno, Manuel, encantado. O mismo digo. Siempre que se pode botar unha man con eles, vamos yo a votar. Moitas gracias, de verdade. Venga. O polo agradezco moito, de verdade que Venga. sí. Moitas gracias. Vindo esta festa, en que habiches mellorar de hoxe aos primeiros anos? Ui, pero cambiou 100%. Os primeiros anos éramos aí 4 veciños e hoxe en día a verdade que é increíble a xente que ven a ela. É o ben que está organizada, porque a verdade para atender tantísima xente non é unha broma, eso facelo uns que se dedican a catering ou eso, pero para vos, facelo así os veciños, a verdade que está, para min, moi ben. Ti podes nos decir unha aproximación do pan que trouxeches hoxe esta festa e máis das bicas? Unha aproximación. Pan de veron se traer 100 moletes e de bicas, aí sí que xa non sei. Bueno. Porque ese é o fillo que e nós dixemos, hai que bater pan para 500 personas, pero foi para máis, porque hubo que repetir. Sí, houve que repetir. Sí, a verdade que está moi ben. Bueno, pues nos encantados de que nos sigan servindo. Esperemos seguir para o próximo ano. Venga. Esperemos que sí, que estades mellorando.